Se che digo que hoxe imos falar dunha alianza oculta, ti pensas na alianza rebelde? Isto é Ciencia Feira. Existe un mundo subterráneo que agocha os lazos que se forman entre o reino das plantas e o reino dos fungos. Trátase dunha relación na que ambas as partes obteñen beneficios. É o que chamamos unha simbiose. Unha das simbioses máis fascinantes do mundo natural son as micorrizas. E se un mico é un gato, as micorrizas son michiñas con pelo rizado? Non, escoita. As micorrizas forman unha rede de comunicación como a de teléfonos ou a de fibra óptica e estas fibras levan información desde un punto hasta outro. Os fungos forman unha cantidade inmensa de filamentos que se chaman hifas e que se conectan entre sí e tamén se conectan coas raíces máis finiñas dunha planta. Este cogumelo, por exemplo, ten moitas hifas por aquí, pero que non as vemos porque son 10.000 veces máis pequenas que estas que temos aquí. As micorrizas forman unha rede de comunicación que están en todas partes, aínda que non as vexamos porque son moi pequenas, e axudan as plantas a resistir mellor o ataque de parasitos e a escaseza de auga. As micorrizas forman unha rede de comunicación a media e longa distancia e son capaces de levar ás árbores nutrientes ou outros elementos, como por exemplo o fósforo, que precisan. En resumo, as micorrizas melloran a absorción de auga e nutrientes do solo. Producen substancias que axudan ao crecemento das plantas. Protexen contra enfermidades das plantas. Axúdanlle as plantas a adaptarse a diferentes ambientes e tamén son moi útiles para recuperar terreos degradados. E os fungos reciben da árbore azúcares e outras sustancias procedentes da fotosíntesis da árbore. Algún deles son capaces de desenvolver un corpo visible, que son os cogumelos, como este, que son comestibles, ou como este, pero este non se come, que es venenoso. ¡Qué ricos os cogomelos! Podemos micorrizar unha planta. Na produción vexetal, algunhas veces é interesante que fagamos o match entre unha planta determinada e un fungo concreto, grazas ás ferramentas da biotecnoloxía. Se o facemos ben, a natureza fará o resto.